Eu non sei vos, pero eu vindo pola rúa abaixo ata Eva Xus xa vin algún axudante dos Reis Magos. Hola, Eva. Hola. E viña algún cara aquí, sei no ben, están aí agardando na porta porque hoxe visitamos de novo a Eva Xus porque tedes a última oportunidade. Isto non podedes deixalo pasar. E é que chegome aquí a xunto Eva e resulta que mirade todo o que ten por aquí armado coas súas zapatillas tan bonitas. Zapatillas, por certo, super orixinais que voaron. Pois sí, tuven que repoñer algúns números a semana pasada. Agora xa, hasta que pasen estas fechas, xa non hai máis. E volven a estar voando porque o sabemos. Non teño a numeración enteira, pero bueno, vou tendo. É unha mágoa. Acordádevos que se abre sábado, que abre domingo, que abre lunes, para quen queira vir comprar. Sábado todo o día. Sábado todo o día. Domingo? Domingo todo o día. Luns? Martes descanso, martes Eva non está. Moi ben, parecenos estupendo. Pois voulle dar outra visual porque dixemos, é unha pena que co ben que están saindo todos estes modelos tan orixinais de pantufas, zapatillas de casa, pois haxa xente que diga non sei que regalar, non sei que buscar e de repente se perda todas estas oportunidades de facerse con estes modelos, bueno, xa tan exclusivos e que se está levando tantísima xente. Estades pois con esa opción de poder facelo. Por certo, voume arrimar por aquí atrás porque tamén hai máis modelos e ademais pares soltos que están aínda por riba rebaixados, por se queredes contarlle aos Reis Magos que, bueno, pois poden facer esas recollidas dos agasallos. Vou vir por aquí tamén, eu alónxome de ti un pouquiño para achegarme a estes outros pares soltos con rebaixas que así os Reis Magos, bueno, pois poderán facer esas recollidas e tal vez o que dicimos sempre, en vez dun par, tal vez, pois vos leven 2 ou 3, porque mirade que prezos, ou sexa, que estades a tempo, que mañá veñen os axudantes tamén dos Reis Magos a recoller as cartas dos máis rezagados polas rúas da estrada. Ou sexa, que estades a tempo de anotar algún modeliño destes, chamar a Eva, preguntarlle números e todas esas cousiñas, Eva, que isto está que xa se nos vai, Exacto, quedan 3 días. Bueno, pois ponte a currar aí duramente. Ahora mismo. Porque quedas sin todas elas, xa verás. Feliz ano a todos. Ai, sí, é certo. A pasalo moi ben, feliz ano para todos. Chao.